Un acoso laboral que está demostrado xa con a sentencia do xulgado do social de Compostela que afecta a presidenta do Comité de Empresa. Ese é un tema moi grave porque non só se fai o acoso neste caso sobre a traballadora afectada que tamén, senón sobre todo o personal que ela representa como presidenta deste comité, non? Entón, o que estamos exixindo é que a empresa cese ao xerente que é o responsable dese acoso. Estamos exixindo que o Sergas tamén tome partido neste tema, porque evidentemente isto se dá no ámbito deste hospital, que é un hospital público, e polo tanto entendemos que o Sergas, a xerencia do hospital do Chus, pois teñen responsabilidade neste tema e deberían axudar á solución que estamos reivindicando.